As lendas e as tradicións espertan a nosa comunidade coa chegada do Samaín. Nesta época son habituais os disfraces e as cabazas, pero tamén está se volvendo unha tradición a decoración destas datas da alimentación autoservicio Monse de Meis. O establecemento sempre sorprende cunha decoración que ten tanto de terrorífica como de fascinante. O obxectivo da súa creadora non é outro que levantar o ánimo da xente. Xa é algo típico, temos que decorar, a xente encanta, e é algo que se falta no pueblo, falta media vida. Os nenos veñen, sacan fotos, o disfrutan mogollón. Ao final o faz un pouco pois por todo, pois por animar. Son anos máis, estamos en tempos malos, pero a xente quere animarse un pouquiño. Isto pois fai reír, fai, bueno, pois pasar un rato agradable, que é o que necesitamos. Na decoración non faltan as arañas, os morcegos e os esqueletos. Este ano facendo algo prohibido e que só eles poden, un botellón. A creatividade de Monse levou a crear este ano unha reunión de meigas e unha árbore cun decorado moi persoal. Brujas facendo seus meigallos, pues un pouco a terra galega, non? Os chizos, cantos e bueno, así un pouco tal e bueno, un típico árbol bastante que a xente lle causou un pouco de impacto, un pouquiño siniestro, bueno, o cementerio que non pode faltar e bueno. A situación impide a propietaria decorar o interior para evitar que se supere a limitación de ocupación. Para velar porque a norma se cumpra, aínda que se espante aos nenos, ten unha garda especial. Nada, a decoración de dentro é moi complicada porque é mala de gestionar, en plan, se montas, os nenos non poden entrar ou atende xente e houve que limitarse, pois un poquinho de fora. Monse necesita unha semana de traballo para colocar toda a decoración do establecemento. Aínda que os detalles chaman os clientes a mercar, a vendedora asegura que o fai principalmente por paixón. Bueno, sí, home, sempre da vida. A xente ven e de paso que mira, sempre algo, sempre compras e sempre picas. Realmente o fago por o meu encanto, porque me encanta. Me encanta facelo e a xente se anima. Que axuda? Sí, algo sempre axuda. As iniciativas de Monse non quedan só no establecemento. Este ano, debido á situación, organizou de forma online o seu concurso de cabazas. A creadora xa ten na cabeza máis ideas para o vindeiro Samaín. Mentres, os que queiran gozar desta gran decoración poderán achegarse ao establecemento e compartir un momento de conxuro coas meigas, porque a velas, hainas.